Ordes 0, Dorneda 0, Bergantiños 1, Racing de Ferrol 2, Barbadás 3, Vilalonga 2, Celta B 3, Betanzos 0, Pontevedra 0, Deportivo B 0, Narón 0, Rápido de Bouzas 2, Céltica 1, Alondras 1, Negreira 2, Terceda 2 e Racing Vilalbés 1, Somozas 3. Comezamos o repaso, neste caso, a xornada en terceira, cos partidos dos dous filiais, tanto do Celta B como do Deportivo B. E comezamos ese repaso polos dous filiais porque a vindeira semana imos ver o duelo entre os dous filiais, entre o Celta B e o Deportivo B, que é un partido que eu creo que... Apetece moito, E ademais o Celta B que remata a primeira volta na segunda posición, a 11 puntos do Racing de Ferrol, pero un equipo que pode dar guerra aínda na segunda volta. Estamos a ver 1-0, victoria por 3-0 diante do Betanzos, moi superior ao Celta B. Non pasou por ningún tipo de apuros para o telo triunfo. Marcou o cuarto de hora con ese gol de Camochu, a celebración típica do asturiano, escanciando a sidra. E na última acción do primeiro tempo, o centro de Levi e o gol de Félix. E aí acabou o partido. E aí acabou, sí. Situarse o Betanzos en desvantaxe de 2 goles xusto antes do descanso, facíase moi costa arriba. Ainda habería un terceiro gol dun coruñés de David Añón, esa xogada na que participa Johnny. Vai a chegar con moi profundo o lateral dereito do Celta, o xogador que xa debutou co primeiro equipo, e aí marcaba David Añón o 3-0, xa definitivo 3-0. E como decimos, vindeira xornada, partido estrela, Celta B, Depor B, un Depor B que empatou 0-0 en Pontevedra. O enfrontamento entre o Pontevedra e o Deportivo B acabou como empezou, co empate a 0 inicial. Os granates levaron a iniciativa e puideron terse adiantado no primeiro tempo. Milo deixou de inicio o seu pichiche a Santi Domínguez no banco. Viña de saír dunha sobrecarga. Foron Tubo, Richie e Jacobos que puxeron en apertos a Mar Martínez. O Depor B buscaba as súas opcións a contra. Luis Fernández, o dianteiro de Burela, caeu reiteradamente en fora de xogo. No segundo tempo, Pontevedra levou perigo a balón parado. Por exemplo, neste córner rematado polo central Pablo. E en xogadas elaboradas xa con Santi Domínguez no céspede. A piques estivo de conxurarse co golo Deportivo B. Luis Fernández e Romai non culminan a acción ante Lloves. Pra polémica, no minuto 88, a caída do granate Jacobo na área ante Iván González. Si hai contacto, non o apreciou o colexiado Jiménez Alberte. O que vou a decir, para mí foi penalti. Eu non teño ainda o balón controlado, cando noto un impacto na perna por detrás, caigo, xa. Minuto 90, cando as forzas non podes, se che tocan un pouco, se apita, sería bo. O árbitro non apitou, mala suerte. Tubo rematou o partido tocado, a supremacía das defensas deixou a pasar uns sen goles. O punto sábelle mellor os de Devesa cos de Milo. Creo que ha sido un empate justo para los dos, porque al final hemos tenido que ser los dos. Hemos luchado los dos por la victoria y creo que ha sido un partido bonito y igualado. O Pontevedra segue sen engancharse os de arriba. Os dous filiais que persiguen na clasificación a un equipo intratable, Gustavo, o Racing de Ferrol. O Racing de Ferrol na primeira volta póñense en xogo 57 puntos, o Racing de Ferrol acadou 48. Os últimos 3 no campo do Bergantiños, o Bergantiños que se adiantou cun gol de Tomás, un gol que non recolleron as nosas cámaras, e vemos os goles da remontada. Gol de Manu Barreiro, minuto 17 da segunda metade, e que o Racing ten pólvora a esgaño. Manu Barreiro, Pablo Rey, Jorge Rodríguez, todos eles con cifras goleadoras. En calquera momento sabes que pode marcar un gol. Como por exemplo no minuto 88. Minuto 88, gol de cabeza de Rubén Comesaña. Este Racing que ou gaña ou perde. Habitualmente gaña, 16 victorias e 3 derrotas. Non empate. Ningún empate. Tampouco está nada mal a temporada do Compostela e, sobre todo, a de Joselu. Sí, a última parte do Compostela é impresionante, moito ten que ver ese rapaz chamado Joselu, 17 partidos leva xogado, perdeu 2 por unha sanción e marcou 20 goles, uns rexistros que están ao alcance de moi poucos.
O porteiro do As Pontes salvou o comezo o seu primeiro man a man con Joselu, pero íanse ver moito máis as caras ao longo do partido dun encontro no que os locais do poboado estiveron ben ordenados, pero non puideron co Compostela nin cando quedou cun menos expulsado Adrián por derrubar a Iván González. En inferioridade numérica o equipo de Freddy recompúxose e acabou gozando de boas ocasións, pero a acción decisiva non chegou ata o minuto 92, tras un erro do defensa local Chote que non desaproveitou Joselu. O mellor especialista da categoría creou e finalizou unha gran acción persoal para acadar o único gol do partido, o 0-1 final. Levaba 3 xornadas en marcar, pero con este xa suma 20 goles. Cando ven de remata a primeira volta, Joselu goza da súa mellor temporada. En canto ao número de goles, poderíase dicir que sí, e bueno, contento por como me estou encontrando, por como estou rematando os partidos e a seguir nesta liña que é o importante. Onde nunca pensas que te podes levar os 3 puntos e ao final, pois mira, unha acción individual deste fenómeno que temos aquí chamado Joselu, pois decanta o partido para o noso lado. Esa acción non a remata pois en esta categoría pois o máximo goleador, non? É un xeito pois extraordinario, pero parte dun non podemos cometer. Malia o suposto interese de equipos de superior categoría no Compostela desbotan a marcha de Joselu. Si che digo a verdade, a mí non me comentaron nada, pero Joselu vai se quedar aquí hasta o final. Eso te lo sei. Seguro. Que estou contento aquí, que co meu compromiso co club hasta o 30 de xuño e espero cumplilos e sempre cando o club quera como quero neste momento, pois rematar asuntos hasta o 30 de xuño e despois a se verá o mellor para os dous. Impulsado polos seus goles o Compostela vai terceiro na táboa. Un partido máis para pechar esta xornada en terceira, o partido quizáis máis emocionante, Gus. Sí, o máis espectacular, con máis alternativas, foi o que disputaron o Negreira e o Cerceda. Dous equipos que suman 3 empates consecutivos, todos podríamos dicir que o resultado lóxico era o de empate, pero a forma de producirse... Sí, chama a atención. Chama a atención. Adiantouse o Cerceda no primeiro tempo, nos primeiros 20 minutos, gol de Hugo García e gol do lateral Josito. É o primeiro gol que marca Josito en terceira división. Que non está mal. Parabéns para él. Aí estaba en situación adiantada. Todo parecía que o Cerceda tiña o partido na súa man, pero aí na segunda parte saiu o Negreira a por todas e conseguiu empatar. Primeiro con ese gol de Diego Otero. Remate de cabeza ou combreiro. Aí medio... Pouco a orella. Un pouco con todo. Acabou dentro. É un gol de oído. Sí. Acabou dentro o gol de Diego Otero, a ledicia do público do Negreira, que xa se volveu tolo cando a falta de 6 minutos pro final, outra vez Diego facía o gol do empate. Aí ten a ledicia do Negreira, un equipo que está necesitado de puntos na zona media-baixa da clasificación, e un Negreira que mesmo puido conseguir a victoria no engadido, con esta oportunidade clarísima que marchou a Rentes do Pau. Ao final, 2-2, é un partido que pagou a pena ir hasta o campo para ver. Desde logo que sí. O Racing de Ferrol claramente situado no liderado con 48 puntos, logo aparecen o Celta B e o Compostela con 37 e o Deportivo B con 34. Xa ven que o partidazo da vindeira semana vai pagar a pena. Celta B, Deportivo B. Somozas 31 puntos, Rápido de Buzas e